A Garda Civil confirma que a identidade dos dous corpos atopados completamente calcinados en Campo Lameiro son os da parella de Moraña que levaba días desaparecida. Trátase dun varón de 50 anos e dunha muller de 49. Agora continúa a investigación para esclarecer as causas exactas, pero todo apunta a que se trata dun crime de violencia de xénero. Que tal, saúdos con todo? Segundo fontes da Garda Civil, todas as hipóteses continúan abertas. Imos cos detalles de contado, xusto despois dos titulares. Primeira xornada de folga das traballadoras do Servizo de Cociña do Hospital Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. O cadro de persoal concentrouse hoxe ás portas do centro ante o temor de que a empresa concesionaria realice recortes nun servizo que aseguran xa están a ofrecer con menos recursos dos que serían necesarios. Luz verde de Augas de Galicia, o proxecto do Concello de Pontevedra para destapar o río Gafos ao seu paso por Campolongo. O goberno local agarda que a autorización formal chegue de xeito inminente. Agora a intervención está pendente de recibir o visto bo da Fundación Biodiversidade, a través da que chegarán parte dos fondos europeos cos que se vai financiar esta actuación. As familias de Boiro son as protagonistas da nova campaña promovida pola AVE. O obxectivo é promover as vendas no comercio de proximidade, concienciando sobre as vantaxes sociais e económicas de mercar nas tendas da vila. 25 oficios tradicionais daránse cita esta fin de semana en Vilanova de Arousa. Será na 8ª edición da Mostra de Oficios e Tradicións que organiza a Asociación O Castro de Baión. A programación inclúe representacións de actividades como a malla, ir ao toxo ou traballos no lavadoiro. Todo nun ambiente festivo con distintas propostas musicais. E Ribeira quenta motores para unha nova edición da Feira do Automóbil Híbrido e Eléctrico. A cita vai ter lugar do 20 ao 22 deste mes de xuño. Este ano trae importantes novidades, como por exemplo a posibilidade de probar ali mesmo o coche que nos interese. Logo coñecemos máis detalles. E con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Garda Civil confirma que a identidade dos dous corpos atopados completamente calcinados en Campo Lameiro son os da parella de Moraña que levaba días desaparecida. As probas de ADN confirman a que era a principal sospeita. Trátase dun varón de 50 anos e unha muller de 49. Os dous residían en Moraña, de onde el era nativo. Ela era orixinaria de Caldas. Os cadáveres foron localizados en Campo Lameiro pasado sábado 1 de xuño xunto cun vehículo totalmente queimado. Apareceron nun camiño forestal na zona de Caneda. O corpo da muller estaba no interior do coche, mentres que o do home estaba fora o carón dese vehículo. Os investigadores non puideron confirmar a súa identidade ata o de agora polo estado no que quedaron os corpos, que dificultaron a súa identificación. Agora continúa a investigación para esclarecer as causas exactas, pero todo apunta a que se trata dun caso de violencia de xénero. De feito, o home tiña varias denuncias por malos tratos. Con todo, segundo fontes da Garda Civil, todas as hipóteses continúan abertas. Máis asuntos. Primeira xornada de folga das traballadoras do Servizo de Cociña do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra. O cadro de persoal concentrouse hoxe ás portas do centro ante o temor de que a empresa concesionaria realice recortes nun servizo que, segundo aseguran, xa están a ofrecer con menos recursos dos que serían necesarios. Cunha concentración ás portas do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra comezaron a súa primeira xornada de folga as traballadoras do Servizo de Cociña. Denuncian as súas condicións laborais. Aseguran que actualmente hai persoal de baixa e de vacacións, polo que son insuficientes. 3 de baixa, unha de vacacións, o sea, ahora mesmo hai 4 traballadoras traballando. Non se pode estar así, cubrindo todos os turnos, deixan unha sola de tarde, deixan unha sola os fines de semana, e hai traballo suficiente como para ter 2 persoas de mañá e de tarde os fines de semana e de luns a venres 3 de mañá e 2 de tarde. Que é o que nos pedimos, pero a empresa di que non van a seguir esos ratios e que non van a facer iso.
Hai 2 anos que asumiu o servizo a empresa Servicio Personas e Salud, pertencente ao Grupo Quirón. Dende entón implantáronse cambios na xestión da cociña que dificultan moitas veces a xestión dos menús especiais. Que si é verdade que ti antes traían xa todos os días. E chegaba pola mañán, ti as regenerabas e tal. Pero agora a traen por semana. Entón hai veces que non chega a comida. Entón teñen elas que estar a buscar que facer, que poñer, que dar, que... Eso non é traballo delas. Además, elas son auxiliares de cociña, non son cociñeiras, non teñen que cociñar. Que non hai ninguna cociñeira, son todas auxiliares de cociña. O pasado xoves mantiveron un encontro coa empresa para buscar unha solución e evitar a folga, pero a reunión rematouse en acordo. Tivemos unha reunión o xoves pasado coa empresa, aos 10 minutos 15 levantámonos da reunión, porque si dixeron que iban a traer un encargado, que empeza o día 23 de xuño, dixeron, falta todo o mes, pero de cubrir todo o persoal como hasta ahora din que non é necesario. E nos dixemos que sí, que é necesario, e eles veñen impoñendo que non. E non quixeron dar marcha atrás, entón nós tampouco vamos a dar marcha atrás. Dende o cadro de persoal temen ademais que a empresa aplique políticas de reducción de persoal. Así manterán polo de momento o seu calendario de movilizacións. Volverán facer folga os martes 17 e 24 de xuño e o 1 de xullo. SOS Sanidade Pública convoca para este xoves unha concentración no Hospital do Salnés pola situación das listas de agarda e o posible traslado da ambulancia medicalizada que ten base no hospital a Sanxenxo. Esta mañá o BNG e persoal sanitario levaron a súa campaña sobre a ambulancia medicalizada ao mercado de abastos de Vilagarcía. Reivindican que Sanidade non leve para Sanxenxo esta unidade medicalizada, como ven sendo habitual nos últimos veráns. Piden que este servizo se manteña os 12 meses do ano no hospital e que se dote doutra ambulancia medicalizada a Sanxenxo e o Grove para estes meses estivais. Dende o BNG salientan a boa acollida que está a ter esta campaña. Segundo indican, só no acto desta mañá conseguiron xuntar máis de 500 sinaturas. Ao mesmo tempo, convidaron a veciñanza a participar este xoves ás 12 menos cuarto nesa concentración ás portas do Hospital do Salnés para reivindicar unha xestión transparente das listas de agarda. Alertan de que hai máis de 10.000 persoas na área do Salnés pendentes dunha cita. Queren aproveitar esa convocatoria para reivindicar tamén pois que esa ambulancia medicalizada quede este verán no Hospital do Salnés. Estos últimos anos o que están facendo é desmantelando o servicio, moven a ambulancia medicalizada de Vilagarcía para Sanxenxo. Nós creemos que en Sanxenxo, co aumento da población, sí que fai falta outra ambulancia medicalizada, pero que non aquí ten onde fai falta, que tamén é aquí en Vilagarcía. Entonces pedimos un reforzo na campaña estival en Sanxenxo, pero sin desmantelar o servicio de aquí. Está a cidadanía de toda esta comarca desprotexida ante un caso de extrema gravidade como pode ser no que o desplazamento de Sanxenxo aquí pode significar non decimos que algo irremediable non se pode solucionar, pero pode significar a diferencia entre a vida e a morte. Luz verde de Augas de Galicia o proxecto do Concello de Pontevedra para destapar o río dos Gafos o seu paso por Campolongo. O goberno local agarda que a autorización formal chegue de xeito inminente. Agora a intervención está pendente de recibir o visto bo da Fundación Biodiversidade, a través da que chegarán parte dos cartos europeos cos que se financiará esta actuación. Unha vez conseguida, o Concello poderá iniciar a licitación da obra que ascenderá aos 4.600.000 euros. O goberno local confía en que este trámite poida estar completado antes de finais de ano. A intervención terá un prazo de execución de 12 meses. O punto crítico é que se abra a licitación de obra. O sea, aprobar a Xunta de Goberno, ábrese a licitación. A partir de aí, pois xa está. Que despois resulta que hai prórroga, bueno, que se salvan todos os fondos, fantástico, que se salva parte. Igual, pois xa se buscará outro lado. O asunto crítico é que se abra a licitación e non digamos xa que se axudique. O sea, han que non empezar a obra. A partir de aí, xa podemos ter confianza que a obra se vai facer.
En marcha as obras de reasfaltado da PO 550 o seu paso por Meaño. Trátase dun treito da vía que une Dena con Vilalonga. A actuación forma parte dun proxecto que inclúe a mellora de outras estradas de titularidade autonómica o seu paso por un total de 10 concellos de Pontevedra, o Salnés e a comarca do Umia. Pero o conxunto destas actuacións destínanse 3,3 millóns de euros. Esta mañá visitou estes traballos en Meaño a conselleira de Infraestructuras. Alí, María Martínez Allegue avanzou que hoxe saen a licitación por preto de 184 millóns de euros os contratos para a conservación ordinaria e vialidade invernal para os vindeiros 4 anos, ademais das obras de reforzo do firme na autovía do Barbanza, neste caso por case 12 millóns de euros. A conselleira subliñou que estes investimentos en conservación responden á estrategia planificada pola Xunta para actuar na rede viaria, para mantela nas debidas condicións e garantir a seguridade dos usuarios. O alcalde de Meaño, pola súa banda, salientou o alto volume de tráfico que discorre por esta vía, pola PO 550, o tempo que puxo en valor uns traballos semellantes que se están a executar neste caso na PO 303, xusto por diante da Casa do Concello. Son proxectos, como dicía, que están planificados, é dicir, os nosos enxeñeiros dos correspondentes servicios provinciais ano a ano verifican o estado de mantemento das diferentes estradas e planifican esas actuacións que temos que facer anualmente con esos investimentos que temos desde a Xunta de Galicia, porque como nos gusta dicir dende esta consellería, non estamos a falar de gastos, senón que estamos a falar de inversión en seguridade viaria. Están actuando, neste caso, na que denominamos a Nacional 550, que son as dúas, é unha vía que pasa pola costa que vertebra sobre todo a comarca do Saonés, están facendo unha actuación importante, e logo outro vial que xa máis de interior que vertebra 3 concellos, que é 303, que pasa xusto diante do concello. Solo nos queda agradecer estas actuacións, no caso de Meaño. E a Consellería do Medio Rural asumirá o cambio da rede de sumidoiros da parroquia de Baión, en Vilanova. Esta mañá o Departamento Autonómico e o Concello sinaron un convenio polo cal a Xunta financiará toda a actuación, valorada en máis de 270.000 euros. A intervención é necesaria para mellorar un servizo que actualmente é deficitario, que mesmo chega a provocar verteduras no río Umia. Segundo explicou o alcalde vilanovés, a rede de sumidoiros da parroquia de Baión foi construída hai máis de 20 anos polos terreos que estaban disponibles no momento, pero que non eran os que ofrecían as mellores condicións para estas instalacións. Tras a realización da concentración parcelaria, que supuxo a movilización de 700 hectáreas de terreo e un investimento de 3,5 millóns de euros por parte da Xunta, o reparto das terras na parroquia mudou, polo que se fai necesario cambiar esta rede de sumidoiros para evitar que o servizo atravese leiras de particulares. A actuación vai beneficiar a máis de 500 veciños e preto de 150 casas. Era la última mejora que nos quedaba hacer en un alcantarillado que ya hace años que llega a todas las parroquias, pero que aquí tenía un funcionamiento deficitario, y hay que decirlo, cuando se atascaba y no se podía acceder al sitio, con vertidos. Teníamos un problema de vertidos medioambientales, ¿no? Con esta obra se cambia totalmente, desaparece esa red y pasa a ser una red que va toda por caminos y por pistas que ha hecho la concentración parcelaria y pistas municipales. Y con eso pues tenemos un alcantarillado ya para muchos años en el futuro. Era unha obra que quedaba pendente para pois poñerlle ese lazo a esa concentración, non? E pois por eso firmamos este convenio pois para adaptar esas infraestructuras que quedaron ás veces pois polo medio desas parcelas particulares e pasar o saneamento ao lugar por onde ten que ir, que é por os viais municipais. Eu estou segura de que vai a ser pois unha obra que vai a reportar beneficios a toda a parroquia. E o Concello de Boiro recibe unha subvención da Consellería de Economía e Industria por un importe duns 110.000 euros para diversas melloras a realizar no Parque Empresarial de Espiñeira. Así, acometerase o acondicionamento de varios viais do polígono que se atopan en terreno natural sen asfaltar, pavimentaránse 2 aparcadoiros públicos e habilitaránse a maiores unha nova zona de estacionamento. Estas actuacións suporán a continuación das melloras nas infraestructuras viarias no interior do Parque Empresarial, dotando a contorna do polígono de maior seguridade e mellores servizos, atendendo ao crecemento de fluxo de persoas que experimentou nos últimos anos tras a implantación de novas industrias.
E a volta da publicidade falamos desa mostra de oficios, tradicións e xogos populares que se celebra en Baión, no concello de Vilanova, esta vindeira fin de semana. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra pon en marcha a liña Conecta Rural, un servizo gratuito de autobús entre os concellos de Moraña, Portas e Campolameiro. Trátase dun proxecto piloto novidoso e valorado en máis de medio millón de euros, que conta cunha subvención de 500.000 euros do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. A esta contía, a Administración Provincial engadiu 55.000 euros para completar o orzamento. O seu desenvolvemento constará de 5 fases. A primeira, que está xa en fase de tramitación, consiste na elaboración dun estudo para optimizar as liñas máis acaídas para estes 3 concellos, prestando especial atención ás conexións cos centros sanitarios. O seguinte paso será o da contratación do servizo de transporte integrado por 2 autobuses cun custo de 438.000 euros, aínda que será de balde para os usuarios e deberá estar en funcionamento un mínimo de 18 meses. Do mesmo xeito, habilitarase unha aplicación móvil para informar en tempo real de rutas, paradas e horarios. Ademais, establecerase un laboratorio de innovación para buscar solucións á mobilidade e á conectividade territorial nos concellos de reto demográfico integrado por investigadores, emprendedores, axentes sociais e administracións. A quinta e derradeira fase centrarase na elaboración dun plan de sustentabilidade para avaliar os resultados e replicalos noutros territorios. A Asociación de Empresarios de Ribeira demanda o mantemento dun paso de peóns entre a Praza do Centenario e Miguel Rodríguez Bautista. O proxecto de reforma integral deste espazo contempla tan só un paso central, obrigando os viandantes a dar un rodeo considerable para pasar dunha beira rúa a outra. A Asociación de Empresarios de Ribeira iniciou unha campaña de recollida de sinaturas instando o Concello a manter un dos pasos de peóns dos existentes ata o de agora entre a Praza do Centenario e a Rúa Miguel Rodríguez Bautista. No proxecto de remodelación da zona, actualmente en obras, figura tan só un gran paso central suprimindo o anterior, á altura da entrada do aparcadoiro. Entenden dende a patronal que isto implicará ter que dar unha volta considerable. Solicitar que o paso existente o paso de cebra que está na calle Miguel Rodríguez Bautista que sea enlazado co actual novo paso de cebra que queren facer para que tanto os peóns como os residentes en esa zona como os que acuden tanto á notaría, tanto a juzgados, tanto a comercios que están aí ou utilicen a carga e descarga que non teñan que incrementarse unha volta tan grande para poder cruzar, digamos, ese tramo. Nos foi un pouquiño que nos habían pedido tamén determinados asociados para que incidirános en que se pudera manter, digamos, ese paso de cebra. Nos tuvemos reunións tanto co teniente alcalde, tanto co jefe da policía local, tanto ca ingeniera do Concello, e se era viable poder levar a cabo manter ese paso de cebra. Para nós era moi importante que fixeran a actuación ahora, que é cando están con obras, e non despois que se vesa que é normal, que era necesario, volver a ter que romper outra vez para poder facer o paso de cebra. Nós, esa é unha posición que seguimos mantendo, creemos que é necesaria tanto para o sector comercial como para, digamos, para os que residen en toda esa parte, e que tampouco non levaría unha gran obra, digamos, ao Concello para que mantuvera ese paso de cebra. Sin máis, seguimos igual, mantemos esa mesma postura, que nós sí creemos necesario que se siga mantendo ese paso de cebra. Ademais da petición formal que xa trasladaran ao Executivo, os empresarios entregaron por rexistro as sinaturas recollidas. Agardan que o Concello teña en conta as súas demandas, posto que a existencia deste paso melloraría a accesibilidade sen interferir na seguridade e fluidez do tráfico. Unha recollida de firmas, porque ao final, claro, nos trasladamos ao Concello e o Teniente Alcalde nos dixo que tamén era importante se había demanda de solicitud para que se mantuvera o paso de cebra, por eso se recolleron estas determinadas firmas. Foron entregadas a por registro e agora, pois, nos gustaría tamén que por parte do Concello nos deran unha resposta, pero bueno, sabemos que a actividade do Concello é bastante compleja e bueno, entenderemos que nos días que correlativos pois si nos darán algo, está claro, algunha resposta.
O Concello de Pontevedra quere facer notar os cambios que incorpora o novo contrato de residuos. Unha das primeiras accións pasa por realizar limpezas en profundidade en barrios da cidade. Así, estes traballos comezaron esta mañá. Unha quincena de traballadores do servizo despregáronse en San Roque. O operativo durará aproximadamente unha semana, aínda que dende o Concello non desbotan que se prolongue o tempo de ser necesario para a posta a punto de todas esas rúas desa zona da cidade. Neste tempo realizaránse baldeos, desbroces e a eliminación de pintadas, entre outras actuacións. Unha vez a intervención neste barrio estea rematada, os traballadores continuarán a folla de ruta con outra limpeza en profundidade, neste caso no barrio da Parda. Bueno, a maquinaria se vai a ir incorporando progresivamente, sobre todo nestes vindeiros 6 meses, e mentras tanto, e a medida que se van incorporando medios humanos, que xa están, pois imos a facer esa concentración por barrios para poder facer unha limpeza integral e deixar toda a cidade barrida para cando se acabe de despregar toda a maquinaria, pois teñamos xa ese primeiro barrido da cidade e a cidade posta en marcha. E o Concello da Pobra avanza na posta a punto dos seus areais de cara á tempada estival. A Brigada de Obras Municipal realizou esta mañá o acondicionamento da praia do Areal. Ademais dos medios humanos, despregouse un gran tractor que se encargou do fresado e nivelado de toda a superficie da praia, recollendo todos os residuos, coa fin de que presente a súa mellor cara para recibir tanto a veciños como visitantes. A actuación complétase coa campaña que se está a desenvolver estes días de limpeza e control de biomasa en vías e camiños, nas rutas de sendeirismo e nas zonas de paseos. As tarefas contan cun investimento próximo aos 100.000 euros e prolongaránse en principio ata comezos de xullo. As familias de Boiro son as protagonistas da nova campaña promovida pola AVE. O obxectivo é promover as vendas no comercio de proximidade, concienciando sobre as vantaxes sociais e económicas de mercar nas tendas locais. 8 fotografías nas que as protagonistas son 4 familias de Boiro compoñen a última campaña da AVE. A través das pancartas e monolitos que xa locen nas principais rúas da vila, a asociación busca concienciar sobre a importancia do consumo local. Eu creo que este tipo de campañas son moi boas polo que traen, non? O que van a traer é máis comercio, máis clientes, vamos a ter as rúas máis bonitas, cos comercios e os locales totalmente cheos de tiendas e simplemente comentar a importancia que ten de consumir no noso comercio local todas estas ventaxas, non? Creación de emprego, rúas máis vistosas, todos son ventaxas, non? Como complemento á campaña, a AVE desenvolverá un concurso participativo para todos os clientes. Tan só teñen que escanear o código QR que aparece nos cartéis e votar pola súa fotografía favorita para entrar no sorteo de varios agasallos. Dispoñen de prazo para facelo ata o 22 de xuño. A campaña ten pancartas por todo Boiro. Este ano decidimos non só poñer na rúa Peonil, sino en outras rúas. Consta tamén de varios tótems e unhas pancartas grandes que están xunto ao Concello. Salen 4 familias de Boiro en 8 fotos diferentes e con varios eslóganes. Ensinamos as nosas fillas a que consumir é decidir. Todas as fotos teñen un eslógan significativo e nada, como presidente, para min é unha das campañas máis bonitas que fixemos a toda agora. Para darlle máis bombo a esta campaña, pois todo o mundo que escanee este código QR pois pode votar a pancarta e o eslogan que máis lle guste e leva estes premios, que son un reloxo, auriculares e vales de 100 euros en Regala Boiro. Aínda que o sorteo realizarase o 23 de xuño, a campaña seguirá presente nas rúas de Boiro ao longo de todo o verán, para seguir a reivindicar o papel do comercio local como parte da identidade do pobo. Ribeira quenta motores para unha nova edición da Feira do Automóbil Híbrido e Eléctrico. A cita, que chega este ano a súa sexta edición, desenvolverase entre o 20 e 22 deste mes de xuño. Celebrarase, como é costume, na Praza de España, coa participación dun total de 13 marcas. Este ano trai moitas novidades. Por exemplo, imos poder probar in situ o vehículo que nos interesa.
Esta mañá presentábase na sede da Asociación de Empresarios a sexta edición da Feira do Automóvil Híbrido e Eléctrico, que terá lugar na Praza de España do 20 ao 22 de xuño. Na cita participarán este ano un total de 13 marcas, sendo xa un referente non só na comarca, senón tamén fora dela. É unha feria que digamos que é un pouquiño referente tanto a nivel comarcal como a toda a comarca como fora da comarca. Unha actividade que, como digo, naceu no 2019 para que, digamos, a xente pois, empezara un poquinho a conocer o que son, digamos, os coches eléctricos e híbridos, non, que estaban salindo ao mercado. Que desde a asociación o único que queremos é que a xente conozca este tipo de produtos sin ter que desplazarse para poder velos e poder preguntar e asesorarse de como van a ser estas unidades que, digamos, a día de hoxe están as implantando un pouquiño forzosamente para polo menos a xente que sepa realmente o que se está levando a cabo. Unha das principais novidades este ano pasa pola incorporación da marca Tesla, así como tamén a posibilidade de poder probar os vehículos, sempre baixo demanda. Hai marcas que nos queren entrar a expoñer, pero o espazo é limitado, que falaba o presidente. Entonces, bueno, eso tamén nos di que estamos facendo as cousas ben, que as marcas querense mostrar. Para Ribeira van a vir as últimas unidades de dos modelos que están ahora mismo no mercado. Vai a ser un escaparate para todos importante. Incorporamos a posibilidade de que os coches con ceita ou ben, se hai disponibilidade no momento, se poidan probar. Dende o Concello que colabora coa iniciativa, destacaron a importancia deste tipo de propostas. Yo tengo que reconocer que gracias a la Asociación de Empresarios, Ribeira también tiene una serie de actividades como pueden ser bueno, lo que se va a realizar a lo largo del verano. Tenemos ese Vía Mare, este Gastromar, esta Noite Aberta que hubo, y todo ese conjunto de actividades que están presentándose día tras día y semana tras semana desde esta asociación son actividades que mueven e unen, como lo que estábamos diciendo antes, hacen sinergias en distintos sectores. Ademais do Concello, a patronal ribeirense conta coa colaboración de outras administracións, como é o caso da Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Industria. Como edicións anteriores, a entrada ao recinto de exposición dos vehículos será gratuita. 25 oficios tradicionais daránse cita esta fin de semana en Vilanova de Arousa. Será na 8ª edición da Mostra de Oficios e Tradicións que organiza a Asociación O Castro de Baión. A programación inclúe representacións de actividades como a malla, ir ao toxo ou traballos no lavadoiro. Todo nun ambiente festivo con distintas propostas musicais e procurando a implicación da rapaza de mocidade para que nunca nos esquezamos de onde vimos. A parroquia vilanovesa de Baión prepárase para viaxar de novo pasado esta vindeira fin de semana. Ano a ano a mostra de oficios, tradicións e xogos populares vai gañando adeptos e tamén novos contidos. Este ano a cita chega a súa 8ª edición sumando novas exhibicións de traballos que están a piques de desaparecer. Dos 25 oficios que se van representar, 5 incorpóranse este ano. Temos pois un afiador, temos un zapateiro remendón do de antes, temos un fotógrafo, temos un barbeiro, antes chamábase barbeiro, non peluquero, e temos tamén un panadeiro. As novas fichaxes poderánse ver xunto con zoqueiros, canteiros, cesteiros ou carpinteiros tanto este sábado como domingo. Tamén durante toda a fin de semana haberá distintas representacións de tradicións e costumes. Temos, por exemplo, as esceas de lavadoiro, temos as esceas cando a xente se xuntaba a debullar o millo, temos tamén as esceas co carro de ir ao toxo. Esencia galega ao 100% que foi caendo no esquecemento, algo que queren evitar dende a Asociación O Castro, que destacan a importancia da implicación da rapazada e a mocidade. Os máis novos, din, están especialmente implicados nos obradoiros. Temos talleres que é importante para os rapaces, de alfarería, de cestería, etc. Estos serán o sábado. Bueno, temos, si é como todos os anos, estamos moi contentos porque participan pois bastantes rapaces. O ano pasado penso que foron sobre 60. A proposta complétase cunha exposición de ferramentas, xogos populares e unha andaina da Santa Compaña. Tamén, por suposto, moita música para amenizar esta viaxe ao pasado con distintas actuacións nos 2 días de festa.
E os plant lovers, o que o mesmo os amantes das plantas, teñen este sábado unha cita ineludible en Pontevedra. A Alameda acollerá edición do Plant Fest, un evento dedicado a todo relacionado coa cultura verde. Haberá intercambio de escallos, obradoiros familiares e concertos, todo totalmente de balde. A proposta completarase con diferentes stands de venda e zona gastronómica. A Alameda de Pontevedra converterase este sábado pola tarde no punto de encontro dos amantes das plantas e da cultura verde. A cidade acolle a segunda edición do Plant Fest. Sen dúbida, esta é unha demanda que xa todos os amantes das plantas e creadores de contido relacionado con este mundo verde estaban demandando, e nós, como sempre, estamos aquí tamén estudando e estando coas innovacións sempre moi presentes. Quisimos facer realidade este encontro que, sen dúbida, o espazo e a zona Pontevedra é a ideal. Pontevedra xa sabemos que é unha cidade tamén verde. O que comezou o ano pasado como un pequeno encontro de intercambio de escallos impulsado polas responsables de Plántate volve este día 14 como unha cita na que non faltará detalle e pola que o Concello reforza a súa aposta. O ano pasado participamos simplemente na cesión de espazos, pero este ano quixemos impulsar un pouquiño máis o festival e tamén elas diseñaron un programa pois moi potente que vai a contar con concertos, con food trucks, é dicir, con un espacio de estancia pois á altura, e a idea é que este festival pois siga escalando e siga converténdose en un referente da cultura verde na nosa cidade. Haberá obradoiros de pintado de macetas, de plantado de fresas e unha guía básica pro coidado de plantas de interior. Tamén stands con diferentes marcas e propostas relacionadas co mundo das plantas e charlas a cargo de algunhas das voces máis recoñecidas da cultura verde en Galicia. As actividades serán gratuitas con inscrición no lugar o propio sábado. Non faltará tampouco esa posibilidade de intercambiar escallos con outros amantes das plantas. Digamos que eu teño esta planta na miña casa e podo dividila e levar unha parte, unha fracción da miña planta que teño un fillo ou unha filla para intercambiarlo por outro que haya na mesa. Entón, elixo o que máis me gusta da mesa, intercambio un por outro, así levome un pedaciño de outra planta que verei crecer, que non tiña na miña colección, e así entre todos, de maneira gratuita e colaborativa, podemos compartir. Haberá ademais concertos, mesmo cunha sesión de música vexetal, a entrega dos premios Plant Lovers e unha zona gastronómica para completar o plan. E uns 150 corredores participarán na carreira El Canario 5K que se disputará en Ribeiro 22 de xuño. Ademais da categoría absoluta, haberá modalidade por parellas e zapatilla inclusiva, así como probas para os máis pequenos. Os afeccionados ao atletismo teñen unha cita o domingo día 22 de xuño en Ribeira. A partir das 10 da mañá disputarase a carreira El Canario 5K, que acada xa a súa quinta edición. Vaise a realizar na Plaza Pablo Neruda ao lado do Concello. A carreira absoluta vai a sair alrededor das 10 da mañá por un circuito urbano que collerá Malecón e Carolinas e máis o parte do Porto, e despois tamén, a partir das 10:45 pois serán despois os que son as categorías a partir de 3 anos, e despois por parellas tamén a zapatilla inclusiva para persoas con diversidade, que se fará un pequeno circuito alrededor do Concello. Mais aló do carácter competitivo, o evento pretende converterse nunha xornada deportiva para disfrutar en familia, con probas para todas as idades. Ademais dos premios en metálico na categoría absoluta, haberá agasallos para os mellores corredores locais e medallas para as categorías escolares. Animar tamén porque temos premios para os corredores locales, que son uns trofeos para os 3 primeiros masculinos e femeninos, e despois temos uns vales que nos entrega a tienda de Podium Sport daqui de Ribeira, de 100 euros para os primeiros, un pantalón deportivo para os segundos e uns calcetins para o terceiro. O sea, que animar a todos os do Concello a que veñan correr, porque eses premios son para os locais, entonces que se animen. Despois temos tamén para os absolutos premios metálicos e trofeos para os 3 primeiros, tanto masculinos como femeninos. Despois hai medallas para todas as categorías, para os nenos máis pequeniños tamén terán medallas para todos eles. Os interesados en participar poden inscribirse ata o mércores 18 na web carreirasgalegas.com. E
Imos ir marchando e facémolo coa exposición que se pode visitar estes días no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira. A mostra inaugurada onte é unha homenaxe de distintos artistas galegos a obra Sempre en Galiza de Castelao, cando se fai o 75 aniversario do seu pasamento. A exposición, con fondos pertencentes á Fundación Museo do Gravado de Artes, poderá visitarse ata o 5 de xullo. Con esta mostra imos rematando o tempo das novas de contado o programa Falemos.